Algúns quedábanse sen mans, e non era para menos. Y los berberechos buenísimos. A 15ª edición da Festa do Chícaro de Foz repartiu máis de 1000 kilos deste produto coa axuda de 10 estudantes da Escola da Hostelería da localidade. Vale, ya tamén a eles para unha práctica real, para mover moita cantidad, porque non se pode mover sempre esa mesma cantidade, non? E aparte, pois, bueno, para saber o que é o ambiente de unha festa, ter todo en plan, ter todo preparado, que todos temas menos quentes. E a preparación foi un éxito. Os asistentes puideron probar 4 elaboracións co chícaro como protagonista: empanada, ao vapor, a provenzal ou con fabas de Lourenzá. Estamos probando al vapor. Yo la fabada y tenemos la empanada también. Les hemos pedido 3, a la provenzal, con fabas de Lourenzá y la empanada de berberecho. Tra la cata, chegaba a valoración. Yo la empanada, es que soy de empanada, me encanta. Y está muy bien, porque es de precio muy barato y comes muy bien, un plato consistente, o sea que muy bien, para repetir. Pero o obxectivo non era só desfrutar, senón que a primeira festa gastronómica tiña tamén outra misión: a recuperación do produto local. En Foz tuvo súa repercusión fai moito tempo e que agora de alguna maneira eu creo que temos que intentar volver a poñer a que crezca por aquí na área da ría e poñelo outra vez en valor. Para iso se fai esa festa aquí e creo que as administracións temos que preocuparnos. Ao mesmo tempo, o Concello aposta por un novo turismo. Estamos intentando desestacionalizar todo o que son os turistas e visitantes que hai no noso concello. Foz non é só verán, praias e costa, Foz tamén é gastronomía e, bueno, forma parte tamén do noso carácter, do que é o carácter focense vinculado ao mar. Unha festa na que pequenos e maiores só deixaron no prato as cunchas.